Tiene la palabra el señor Rego Candamil. Grazas, señor presidente. Moi bon día. Se algunha crítica se lle debe facer a este Real Decreto Lei, e o nega faina, é que incorpora medidas necesarias, mas non suficientes, porque continúan a ser medidas temporais para tentar atallar problemas que son estruturais. Por que o dicimos? Pois é moi claro, porque evidentemente é necesario prohibir os desafiuzamentos para persoas en vulnerabilidades en alternativa habitacional en 2026 e sempre. Mas tamén é imprescindível garantir de maneira permanente e sostida no tempo vivenda digna para todo o mundo, e iso implica tamén outro tipo de políticas. Porque é de xustiza que as persoas con menos ingresos poidan garantir servizos esenciais como electricidade, gas, auga, calefacción ou comida en 2026, mas tamén en 2027, en 2028 e sempre. Por tanto, en vez de parches, haberá que ir a solucións estruturais. Claro, para as dereitas parias, isto que o BNG e as forzas que defendemos os intereses das clases populares e dos nosos povos nos parece insuficiente, vendo como un exceso. Por que? É evidente porque defenden os intereses dos ricos, dos especuladores inmobiliarios e das grandes empresas privadas de servizos, porque non de outra maneira se pode entender que no colmo da insensibilidade social se refiran ás persoas que non lle chegan os ingresos para pagar o aluguer como inquino ocupas e inquina contra os pobres, contra os vulneráveis e a porofobia de libro. Isto é o que realmente está detrás de toda a demagoxia que hoxe imos escoitar aquí. Por iso nos insistimos en que é preciso aprobar o escudo social, mas tamén avanzar para medidas estruturais que estas dereitas reaccionarias non poidan tombar. Moito obrigado. Gracias. La palabra a la señora Belarra Urteaga.